Bueno, e agora sí, xa, un privilexio para min dar paso a esta muller que é unha pioneira, é unha mestra, é unha inspiración e é unha referente. É unha desas referentes que tanta falta nos fan. Foi presentada xa brevemente por Carmela, pero vou non facer de novo que ben o merece, non? Profesora contratada, doutora da Universidade de Vigo, no Departamento de Didáticas Especiais, Premio UB Igual a 2017 da Universidade da Coruña. Pertence á sección de Ciencia, Técnica, Natureza e Sociedade do Consello da Cultura Galega. Coordinadora tamén do Grupo de Innovación Docente, Educación Científica, Sostibilidade e Xénero da Universidade de Vigo, vicepresidenta do Seminario de Estudos Interdisciplinarios de Xénero da Universidade de Vigo e coordinadora do Mestrado en Investigación e Innovación en Didáticas Específicas para Educación Infantil e Primaria da Universidade de Vigo, a Coruña e a de Santiago de Compostela. A trayectoria profesional e vital de María Álvarez Lires está marcada polo seu compromiso coa transmisión de valores igualitarios por ese horizonte que é acadar unha sociedade máis xusta. María Lires reivindica sempre no seu discurso ao movimento feminista como a revolución máis importante dos tempos contemporáneos e promove a aplicación da perspectiva de xénero na investigación como unha lectura crítica, que é esa que estamos facendo hoxe aquí, que cuestiona a realidade para analizar e transformar a situación social e crear novos marcos de pensamento, que tamén é algo que nos imos levar hoxe aquí, un novo marco de pensamento. Pois, moi benvida, Mari. Gracias. Adiante. Moitas grazas pola presentación. Moitas grazas á Unidade de Igualdade e á Deputación de Pontevedra por convidarme a estar con vostedes hoxe aquí. Quero facer un agradecemento especial ao Servizo de Igualdade e a Deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra, Isaura, Lucía, a Ana, a todo o equipo técnico que nos leva acompañando, o meu equipo e a min mesma durante estes anos nas investigacións e nas divulgacións científicas, porque basicamente traballamos en ciencia e xénero, inda que non só. Alguén se podría preguntar que fai unha persoa como a min nun sitio como este, falando de enxeñerías. Eu falo desde a miña experiencia. Antes de ser profesora do Departamento de Didácticas Especiais, eu fun profesora de Física e Química de bacharelato e, ademais, a miña formación inicial é Química Orgánica, fun responsable de formación do profesorado da Xunta de Galicia e creo, e agora mesmo, imparto docencia en diversos mestrados de secundaria, de primaria, de infantil, así que creo que coñezo bastante a problemática. Outra cousa é que teña solucións. Eu, basicamente, o que vou presentar son preguntas. Xa sei que a tecnociencia busca respostas, pero mentres encontra respostas, como decía Amparo, pois ao mellor pasan 30 anos. Así que 30 anos xa pasaron desde que comenzaron os estudos de xénero, pero aínda non temos todas as respostas. Ben, se me pasaba que tamén impartín docencia en enxeñería industrial e en enxeñería de minas, especialidade enerxética. Así que algo sei, polo menos do que escoito, do que falo cas alumnas. Como esta conferencia, este workshop, fala de hackear o patriarcado, pois o primeiro que quixen poñer de manifesto é que o patriarcado invade todo. É como a sorte de... Quería que fose un nubarrón, pero quedou nos azulito que llimos facer e puxémolo en todos os idiomas europeos, polo menos, para indicar que, mentras o mundo dá voltas, o patriarcado está aí sempre en riba e, ademais, afecta a todos os sectores e a todas as institucións. Hackear o patriarcado, a ver se hai sorte, porque desde a Conferencia de Beijing, de 1995, se fala de hackear o patriarcado. Pensen que entón, pois a internet por estas latitudes casi non existía, os servizos informáticos da Universidade de Vigo, que montou, por certo, o actual vicerreitor de profesorado, se non me equivoco, datan do ano 1997,
E eu recordo organizar un congreso en 1998-99 e o correo electrónico ia, en fin, en linguaxe coloquial como unha pataca e non digamos o acceso á información en internet, así que aquí mesmo estamos de onte. Por eso digo que desde a conferencia de Beijing, que se empezou a falar de hackear o patriarcado, pois parece que aínda non o demos hackeado. O nexo de hackear o patriarcado desde Beijing era a loita contra a violencia exercida sobre as mulleres. E trouxen a colación dous exemplos, un desta Fundación Activismo Feminista de Buenos Aires, de 2003, que textualmente din que o espacio virtual non é neutral nin igualitario, senón hostil ás mulleres. Sufrimos, din estas colegas, desde a rede as mesmas agresións, as mesmas discriminacións que sufrimos fora. Pero hai un agravante, e o agravante é que o alcance é ilimitado e permanente, que potencia o dano que producen estas discriminacións e estas agresións. Eu creo que eso define moi ben a peculiaridade da invasión do patriarcado no na sociedade digital ou no mundo digital. O patriarcado é patriarcado, pero hai patriarcado nas institucións, hai patriarcado na sociedade digital, hai patriarcado nas casas, nas familias, nas relacións entre iguais, e mesmo o patriarcado chega hasta o pensamento daquelas que nos declaramos feministas. Así que temos que estar sempre moi alertas porque, repito, o patriarcado entra, infiltrase e contamina todos os espazos reais e virtuais. Outro exemplo, tamén nesta liña de hackear o patriarcado, é a de Mulleres en Rede, de Mujeres en Red, que fundou Montse Bosch e en 2006 falaba das novas maneiras, por decilo positivamente, a outra sería o aspecto negativo, o positivo é que a sociedade digital, que a internet, que as posibilidades que temos é que poden permitir, e de feito permiten, que loitas históricas do movimento feminista poidan chegar a máis mulleres, porque as novas tecnoloxías xa non son tan novas, a mí me pon moi nervosa cando vexo novas tecnoloxías, novas a ninguén que teña 100 anos se lle di que é unha persoa nova, así é que chega a eles. Bueno, pois decía que poden permitir crear alianzas e crear redes de mulleres. Aquí está Montse Bosch, que a poño aí como unha homenaxe, porque máis está pasando por unha situación persoal, laboral complicada, por decirlo suavemente. Esta é unha reproducción da portada do libro de Gerda Lerner, que do ano, si mal non recordo, a edición en español, si mal non recordo, de 1986, que fala da creación do patriarcado. Ela sitúa na antigua Mesopotamia, inda que eu non vou entrar nese debate porque non son historiadora feminista e, polo tanto, non me atrevo a entrar neste debate. E este, que é un libro moito máis novo, La liberación da muller, de Roberta Hamilton, que aborda unha temática tamén complexa, que podría ser obxecto de un posgrado, sobre as relacións entre patriarcado e capitalismo. Sabemos que o patriarcado existiu en todos os sistemas. Existiu, non sabemos se desde o comezo ou desde cando di Gerda Lerner. Pero sí que sabemos que o patriarcado existiu en todos os sistemas e que os sistemas existentes se apoiaban no patriarcado. Pero a pregunta que se fai Roberta Hamilton, e para que eu non teño a resposta, ainda que teño a miña opinión ao respecto, é se o capitalismo, en concreto o capitalismo neoliberal, podería subsistir sin o patriarcado. Creo que esa é unha pregunta importante para os estudos de xénero, é unha pregunta importante e para a sociedade en xeral. Ben, que sabemos do acceso das mulleres? Básicamente vou falar do acceso, ainda que falarei un pouquiño da permanencia e da promoción, pero pouco, porque a miña experiencia ten máis que ver con esta parte que ca outra. Existen abondosos estudos, Amparo puxo pois moitas cifras, aí eu vou reproducir moi pouquiña cousa, cuantitativos sobre a escasa presencia das mulleres nas titulacións de enxeñería. Arredor do 25% globalmente, según di o Instituto Nacional de Estatística, no Estado español, agás en enxeñería química, en agroalimentaria, en biotecnoloxía, onde as cifras dan a volta. Pero
sabemos pouco sobre as súas motivacións, preocupacións e aspiracións. Bueno, Álvarez Díez, esa non son eu, é meu irmán. Por eso puxen as iniciais, non quero usurpar unha tese de doutoramento sobre acceso das mulleres ás enxeñerías. 4 cifras, media dúcia de cifras. Enxeñerías e arquitecturas son cifras do INE, 25,1% globalmente, enxeñería de telecomunicación 20,4%, enxeñería informática 11,9%, ese 12% que falaba Amparo, pero hai que fixarse que en 1986, cando non se chamaba enxeñería, sino licenciatura en informática, había un 31% de mulleres. É algo que, no seu momento, lemos que xa acontecera en países anglosaxóns. E eu teño que recoñecer que son bastante crítica con esa aceptación do que nos chega de fora e dixen, va. Pero resulta que despois, pois, na Universidade do País Vasco pasou o mesmo, resulta que na Coruña pasou o mesmo, e se ven, e noutras universidades pasou o mesmo. É dicir, que o simple cambio de licenciatura a enxeñería, amén dos cambios na sociedade, pero eso sería outra discusión, produce un descenso importante na matrícula. En biotecnoloxía, ao revés, en traballos TIC, hai un 37%, e a fenda salarial nos traballos especializados TIC, según o grupo de sindical de técnicos e técnicas da Facenda, é do 17,4%. Inda que teño que decir que hai unhas estatísticas de grupos empresariais que o poñen por debaixo. Non sei se as empresas queren embellecer a situación. Eu, en principio, non teria por que duvidar dos datos de Facenda, pero hai o deixo. E entre o profesorado universitario, únicamente 8% das docentes universitarias imparte aulas nas enxeñerías. Ben, pero acontece que os números indican, pero non explican. Eu teña un profesor, un excelente profesor de filosofía, que morreu, Gonzalo Anaya, moi crítico e pioneiro nos tests psicolóxicos e en moitas outras cousas, e sempre decía iso, os números indican, pero non explican. Por qué? Por que acontece isto? Qual é a causa desta situación? E fago unha pregunta, pero esta si é retórica, porque eu quitaríalle o interrogante. Debemos seguir poñendo foco nas mulleres como nos anos 70? A ver, estamos en 2020. Por eso puxen, ao principio, mudanzas nas mulleres versus mudanzas no sistema. Ben, sigamos. Onde radican as causas da escasa representación das mulleres nas carreiras tecnolóxicas e, en particular, nas relacionadas cas TIC? Bueno, teño que decir, xa se sabe, en matemáticas andan por 35,1, pero en física, e aí sí algo falamos cas alumnas, desa imaxe que teñen da física, como algo abstracto e que ten moito que ver co ensino da física, pero esa sería outra discusión. Na imaxe de enxeñería da tecnoloxía, nos antecedentes académicos das alumnas, na contorna familiar, bueno, das alumnas e dos alumnos, porque temos que falar dunhas e dos outros. Na falta de relación entre a tecnoloxía e as necesidades sociais, polo menos percibida. No grupo de iguais, no profesorado, na autoestima e o autoconcepto das alumnas neste ámbito, na percepción dos estudos como masculinos, na falta de modelos e orientación, nos estereotipos sexistas, nas expectativas de futuro, no androcentrismo das institucións, logo volverei sobre isto porque é algo do que non se fala. Falamos dunhas supostas carencias das mulleres, pero parece que as institucións son neutras para o xénero e, polo tanto, da mesma maneira que as mulleres accedemos á educación, no seu momento, a un modelo masculino, nos integramos nun modelo masculino sin que o modelo se cambiase para nós. E aínda así temos éxito, xa que debemos de ser bastante listas. Desde o meu punto de vista, desde o punto de vista do equipo no que traballo, pois, desde unha perspectiva holística, todos estes factores, e seguramente algún máis que se nos escapa, están en interacción. Por iso é tan difícil e é tan complexo o problema como antes falaba Amparo. Ben, entón, claro, unha das cousas que nos preguntamos é, pero por que é importante que as mulleres estean presentes nas enxeñerías? Pois, claro, obviamente é unha cuestión de igualdade e de necesidade de contar con elas para avanzar no desenvolvemento sustentable. E cando falamos de desenvolvemento sustentable non estamos só a falar do cambio climático nin da conservación dos océanos, non. Estamos a falar de moitos aspectos que aparecen nos 17 objetivos de desenvolvemento sustentable da Axenda 2030, entre os cuales está a igualdade de xénero, está unha educación de calidade, e todos os objetivos, ademais, están en interacción. Si un non se logra,
Eso vai repercutir nos outros. E a igualdade de xénero, obviamente, é transversal a todos eles. Ademais, hai unha cousa que poucas veces se ten en conta, e é que a participación das mulleres produce melloras na innovación social e na tecnoloxía. Hai múltiples exemplos. As mulleres deben acceder, en palabras de Schivinger, de Londa Schivinger e de Harding, en 1996, ora explicarei porque poño bibliografía dos anos 90 e bibliografía recente, para contribuir ao cambio social da tecnociencia. E por que falo de tecnociencia? Pois falo de tecnociencia porque desde que Internet e os programas de simulación por ordenador entraron nos despachos e nos grupos de investigación, e non digamos neste momento a inteligencia artificial, pero xa desde ese momento falamos de tecnociencia. De tecnociencia. E nos evitamos esa distinción entre a ciencia e a tecnoloxía que era moi e sigue sendo moi da Europa Occidental, pero que, por exemplo, nos países da URSS era algo que estaba xunto. Hai unha interrelación entre ciencia, tecnoloxía, sociedade e, neste caso, xénero. Por que poño? Pois poño porque, polo menos, desde comezos dos anos 90, estáse discutindo sobre esta temática. Pero sempre estamos volvendo, como veo de Penélope, que poñerei despois ao final. Aquí está a Xenda 2030 e os seus objetivos de desenvolvemento sustentable. Pode haber todas as críticas que se queira, non pon en cuestión o modelo económico, pero é unha oportunidade, entendo eu, o mellor é que como xa levo as canas pintadas hai moito tempo, xa me conformo con menos. Eu creo que é unha oportunidade para avanzar na igualdade de xénero, porque por primeira vez na historia, aparece o objetivo 5 de igualdade de xénero de maneira explícita. En todos os anteriores, en todas as accións anteriores, en todos os plans anteriores, a perspectiva de xénero aparecía transversalmente. Pero aquí, por primeira vez, e me congratulo, porque claro, tendo en conta que non se volveu celebrar ninguna conferencia sobre a muller, chamabas así sobre a muller en singular, inda que eu prefiro falar de mulleres, desde 1995, alguén se pode preguntar, por que non se celebrou outra? Pois non se celebrou outra, entre outras cousas, porque o mundo retrocedeu respecto á igualdade das mulleres. E por iso non se volveu convocar outra, porque a declaración de 1995, hoxe, probablemente, non podería sair. Non podería sair. Eu creo que todas esas cousas hai que telas presentes, porque hai avances e retrocesos e non é fácil de encontrar o equilibrio. Eu, como son química de formación, sempre falo de balances de materia e de balances de enerxía. Pois aquí é un pouco igual. Algunhas premisas para un achegamento ao problema. Claro, debemos considerar a tecnociencia como unha construcción social e personal que está distorsionada polo eurocentrismo, o androcentrismo, o racismo e o heterosexismo. E esas análises facíanse a principios dos anos 90 e síguense facendo en 2017, en 2018, en 2019. Que é necesario, obviamente, integrar o xénero como categoría de análise e como construcción social. Se non integramos o xénero como categoría de análise e como construcción social, eu creo que, creo no, aos feitos me remito, aos números me remito, avanzaremos pouco. Se precisa un estudo interdisciplinario, que isto tamén é moi importante, que precisa de múltiples miradas, da psicología, da filosofía, da educación, da ciencia, da tecnoloxía, da socioloxía, cada vez máis, os estudos tenden a ser feitos por equipos interdisciplinarios e máis neste caso, no que están implicados seres humanos e en concreto, mulleres e homes, as mulleres desde un punto de vista e os homes desde outro. A tecnociencia é unha actividade que se desenvolve, non teño tempo de desenvolver esta tese, en 4 contextos. Contexto educativo, para chegar a ser profesional da tecnociencia, primeiro hai que pasar por un longo proceso educativo. Desde educación infantil, onde se aprende ciencia, da que non falemos das casas, pero xa falo dos contextos, de innovación, de avaliación e de aplicación. E en todos estes contextos hai que analizar que ocorre cas mulleres, como nos movemos as mulleres en todos estes contextos. Bueno, non o vou facer, non se asusten, que non se trata diso tampouco, pero sí que o deixo aí.
E un aspecto no que hai que reflexionar e que poucas veces se reflexione é que a tecnociencia se desenvolve no seo de organizacións masculinas que impiden ou dificultan o acceso, a permanencia e a promoción das mulleres mediante o que nos estudos feministas se denomina mecanismos de exclusión. Si non temos en conta estas premisas e seguramente máis, repito, avanzaremos pouco. Así que vou o eixo da miña presentación, mudanzas nas mulleres versus mudanzas no sistema. Si o lema no que nos movemos é, en exclusiva, fagamos que as mulleres accedan a STEM, en por sí, eso non vai mudar a situación. Levamos moitos anos, ato ano 2000, ato ano 2000, houbo éxitos, eu recordo que cando comezamos as investigacións en ciencia e xénero e en primeiro era afrontábamos a fenda entre ciencias e letras, pero rápidamente e a comezos dos anos 90 a fenda se trasladou a estudos de ciencias e estudos tecnolóxicos, a ciencia e a tecnoloxía, ciencia experimental refírome, porque hai ciencias sociais e agora mesmo traballo en ciencias sociais. Eu refiro-me a ciencia experimental. Así que, como iso xa se leva experimentado, fagamos que as mulleres accedan a STEM e xa vemos que o resultado, máis ben, en vez de ir adiante, vai para atrás, pois algo teremos que pensar, pois que será condición necesaria, pero non suficiente. Porque o problema non está nas mulleres, o problema está, radica, no modelo patriarcal androcéntrico das institucións da tecnociencia e do pensamento, que, como antes decía, incluso impregna o pensamento feminista, ou os pensamentos feministas, que hai moitos feminismos. Se non se desvela o modelo, se non se toman medidas destinadas á súa modificación, paliaránse síntomas, pero non as causas. As alumnas, falo das miñas e supoño que non serán diferentes, negan a desigualdade actualmente. É o que chamamos a ilusión da igualdade, o veo da igualdade, a cegueira de xénero, e das que Capitolina Díaz di que tal vez interpreta como a necesidade de afirmarse como a colectivo individualidades donas do seu destino. Negan a desigualdade, salvo aquelas que son pois feministas militantes, por así decilo, pero en xeral nas investigacións que levamos a cabo e nas interaccións diarias incluso ven que a cuestión das cotas dana a súa autoestima. Non se teremos tempo de falar disso. Ben, eu vou falar do que máis sei, que é o ensino das ciencias e da tecnoloxía. Un primeiro problema é a transmisión da imaxe androcéntrica das disciplinas. Transmisión, ademais, sin poñela en cuestión. Se non é desde os estudos de xénero, quen reflexiona sobre a disciplina que está impartindo? Non? Disciplina que está impartindo nas nosas investigacións, cando falamos con profesoras, bueno, é lo máis guai del Paraguai, con perdón da expresión coloquial. Pero hai que reflexionar sobre onde está o androcentrismo nas disciplinas. A maioría do profesorado dos ámbitos científico e tecnolóxico de bacharelato é masculino. De aí veñen as nosas alumnas. A representación de profesoras aproximase ou non chega ao 20%. Ora estou falando en Galicia, pero supoño que é extensible. A experiencia previa das alumnas, isto é moi importante, no ámbito doméstico non se considera nin ciencia nin tecnoloxía. A maioría de alumnos varóns sí que manexou un trade, fixou buratos, colocou non sei que. As alumnas utilizaron unha batedora. O fundamento físico non é moi diferente, pero, sin embargo, en tecnoloxía se considera que manexar un trade é unha experiencia tecnolóxica adecuada, pero manexar unha batedora non. A ver, eso pode facelo calquera. Despois cortas a maionesa, pero eso non importa. Entón, se non se valora a experiencia previa das alumnas, estamos incorrendo en androcentrismo e non faremos nada para que accedan a titulacións tecnolóxicas, que sería outra discusión. Outra cousa que eu podo constatar desde a miña experiencia é que o traballo experimental é mínimo ou non existe no ámbito científico tecnolóxico nos bacharelatos. Hai máis traballo experimental nos públicos que nos privados, pero ainda así
Inda así hai carencias. Poderíamos investigar por qué? Poderíamos investigar por qué, e ten moito que ver pois, con que non se deixen desdoblar grupos e con que teña que haber 30 e 30 terían que ir 15 ao laboratorio de cada vez, porque non se poden meter nun laboratorio, nin se deben por razóns de seguridade, máis alá de 25 persoas, e iso xa con sorte, problemas de lápis e papel. Os exemplos, os problemas dos libros, non é só que non haxa imaxes femininas, que sí, eso levamos facendo análises deses desde os anos 80 e non melloran. Está máis colorín, hai máis colorins, pero podo comentar como anécdota que unha alumna miña que fixo un traballo fin de grado hai 3 anos e analizou libros de primaria, pois o máis moderno é que parecía unha muller que era bombeira. Pero non perdan a imaxe era unha muller con un delantal, tacóns e un casco de bombeira. Pero bueno, a marxe diso, ao lado diso, os exemplos son estereotipadamente masculinos. Avións que lanzan bombas. Pero por que para estudar o movimento parabólico non se poden utilizar outros exemplos como os chafarises de rego, por exemplo? No, son avións que lanzan bombas. Problemas militares de tiro. Que tal parece que a física, a mecánica, ademais, parece que a física só é mecánica, pois resulta que estamos en perpetua guerra. É certo que o planeta está cheo de guerras e de guerriñas, pero iso non significa que o que teñamos que traspasar aos libros de textos é xa iso. Eu creo, non, estou convencida de que a administración teria que tomar cartas no asunto, pero como estamos nunha sociedade de libre mercado, as editoriais fan exactamente o que lles peta. Exactamente o que lles peta. E aí non hai moita diferencia en que os libros estean feitos por mulleres ou por homes, porque se necesitaría que as mulleres aí presentes, os homes tamén, tiveran perspectiva de xénero, porque se non a teñen, bueno, é condición necesaria, porque é unha cousa democrática, somos 50%, pero non é condición suficiente. Nunca hai exemplos da vida diaria, a electricidade son montaxes eléctricas, pero nunca electrodomésticos. Bueno, é verdad que tampouco en química se estudia a química da cociña, nin se traballa sobre a química da cociña, que, por certo, é unha química complexísima. Pero, non obstante, elixen química, eso habría que estudiálo. Ningúnha muller fixo ciencia. A gas, isto é un estudo do ano 2000, pero non variou nada. Onte ainda impartín mestrado aquí na Universidade de Vigo e os preguntaba, e nada, non avanzamos. Marie Curie, Lise Meiner, Rosalind Franklin ou Lynn Margulis, porque aquí na Universidade de Vigo hai unha tradición de defensa de Lynn Margulis e de recuperación da súa figura. Isto é do ano 2000, pero poderíamos leválo ao 2020 e a cousa non variou casi nada. Ni unha só enxeñeira nin tecnóloga nos libros, non hai nos libros. Non se recoñecen as achegas das mulleres á tecnociencia desde o ámbito doméstico, desde os tintes, desde os cuidados, desde a alimentación, desde o téxtil. A non ser que as mulleres fósemos persoas con problemas, bueno, de discapacidade mental importante, moi importante, algo teremos feito desde toda a eternidade, ou polo menos desde que se nos asignaron os cuidados. Digo eu, se me ocorre. Non se realizan accións sostidas no tempo a favor de igualdade. E cando se implantan, fanse, bueno, vou non decir correctamente, non vou decir o que se me ocorre, fanse sin que o profesorado teña a formación necesaria. Entonces aparecen os plans de igualdade, como caídos do CEO, nos centros educativos teñen que elaborar os plans de igualdade, que se ve que caíron do CEO, porque nin hai diagnóstico do centro, nin hai perspectiva de xénero, nin hai nada. Non sei como se avaliarán, pero desde logo a mí non me van chamar a avaliálos, pero se me chamaran a avaliálos algo teria que decir, pero non me van chamar. Ninguna nada relacionado que a experiencia femenina é previa e válida para a tecnociencia. Nestas condicións, como se pode elevar a autoestima das mulleres no ámbito tecnocientífico? Os homens sí, porque só manexar un trade xa ten que ver coa experiencia tecnolóxica. Como ademais, mal será que agora mesmo non manexaran ordenadores na súa casa, las tablets, os xogos, etc. Pois eso sí se valora, pero outro non. E como poden construir as alumnas a súa identidade neste ámbito? É moi difícil. En conxunto, e isto forma parte dunha investigación que fixemos hai un tempo, as alumnas de bacharelato amosan ter máis modelos femininos que os seus compañeiros varóns.
O 27,3% das mulleres recoñecen a unha profesora como figura de identificación. Sin embargo, os varóns só un 10% recoñece unha figura feminina como modelo de identificación. Creo que eso ten que facernos pensar, que algo haberá que facer. Pero a outra cara da moeda é que as alumnas brillantes e seguras delas mesmas de sí e das súas eleccións teñen modelos masculinos de profesores e familiares case en exclusiva. Case en exclusiva, e así manifestan. Cuanto máis seguras están das súas eleccións, cuanto máis tenden o ámbito tecnocientífico, máis modelos masculinos teñen. Pode que precisen arredarse do colectivo feminino, identificarse co grupo dominante, que se vexan como mulleres de excepción ou como mulleres símbolo, son as que nos denominamos larvas de abella raíña. Abella raíña é a metáfora que se utiliza para definir aquelas mulleres que acceden ao poder ou a postos importantes, pero que se arredan de outras mulleres e que non fan ningún esforzo porque as mulleres as acompañen nese camiño por potenciar mulleres e por deixar sucesoras. E iso é problema. Crenzas culturais. Pois algo teñen que ver as crenzas culturais. As alumnas verbalizan, aí puxen dúas frases textuais, o que creen que a sociedade pensa do carácter masculino dos estudos de enxeñería. Unha, que reproduzo aí, dice, la sociedade piensa en carreras de hombres. E a outra, esas dúas frases de diferentes maneiras aparecen e siguen aparecendo. Estas son frases que nos saíron en investigacións de hai 10 anos e que se siguen reproducindo case textualmente. Case textualmente. E outra, me mirarán raro en ingeniería informática, non a traducín, está así tal cual. Me mirarán raro en ingeniería informática, eso perciben as nosas adolescentes na antesala da elección. Os estudos de Correll amosan que as decisións das nenas de elexir determinadas materias e de adolescentes ou mulleres en aparentemente voluntarias para evitar carreiras tecnocientíficas están influenciadas pola crenza cultural de que son dominios masculinos. E ademais, hai unha cousa que a min, un aspecto que que nos preocupa, que é a desvalorización do feminino. Nas investigacións que levamos realizadas, e unha é moi recente, que por certo aproveito para agradecer, non podo decir os nomes, as profesoras que participaron na investigación e que xenerosamente pois, foron entrevistadas, algunhas participaron nun grupo de discusión, no grupo de discusión tamén había homes, pero isto é algo moi xeral no mundo das enxeñerías, profesoras, profesores. As altísimas notas de corte para estudiar medicina, eu busquei a nota de corte, 12,286 en Galicia, non se valoran. Que aparece nos discursos de profesoras e de profesores? Chapan e repiten. Versus, en enxeñería hai que ter moita cabeza, moita capacidade de abstracción. Volvemos exactamente ao século XVIII, cando as mulleres se nos impedía acceder á ciencia porque non tiñamos capacidade de abstracción. Cando a cousa vai de tecnociencia e hai que manipular máis, entonces non temos habilidades para manipulación. O asunto é facer o discurso que cadre co que convén en cada momento e co que xustifique esa desigualdade. A autoestima dos varóns, pola contra, neste ámbito, pero non só, está alimentada porque reciben apoios, valoración e recoñecemento desmedido. Di a miña colega Puri Mayobre, a quen, por certo, mando desde aquí un saúdo solidario, que está convaleciente dun grave accidente de tráfico. A autoestima das mulleres constrúese en relación cos outros ou para outros. Todas estas cousas temos que telas en conta, porque senón, volvo, se só decimos que as mulleres accedan ás enxeñerías, pois eu non sei como irá isto. Progresión xeométrica, pero ao revés, sentido contrario. Ben, a ameaza do estereotipo é algo que acuñaron o equipo de Steele e Aronson en 1995 e despois en 2010 nun estupendo informe Why So Few, porque tan poucas en enxeñería e matemáticas, é a ameaza que percibe unha persoa de ser xulgada a través dun estereotipo negativo ou da realización de algo que pudese confirmar ese estereotipo.
E a existencia de estereotipos acerca da inferioridade das mulleres no ámbito tecnocientífico afecta as súas expectativas, afecta as súas aspiracións e mingua a súa autoestima. Como as mulleres non somos parvas, con perdón da expresión coloquial, que ocorre que as rapazas? Pois as rapazas brillantes, con boas notas, diríxense a outras profesións nas que poidan acadar o éxito. Nin máis, nin menos. Tan sinxelo como a iso. Entón, claro, eu cando me encontro en discursos de profesoras e profesores e, teóricamente, xente preocupada pola igualdad que me di, non, é que as alumnas fan eleccións incorrectas. Digo, ah, o sea que se supón que as eleccións que fan os varóns son as correctas. Fan eleccións incorrectas por falta de madureza. Ah, claro, resulta que as mulleres os 18 anos son inmaduras, pero os homes non. Bueno. A ameaza do estereotipo pode afectar as mulleres ata 30 puntos en relación cos homes. Si se elimina a ameaza do estereotipo, poderíase reducir a fenda de xénero en 2/3. Aí cito autoras e autores, eu obviamente non o puiden medir, Os logros e as motivacións no acceso a estudos e carreiras tecnocientíficas son susceptibles, como vimos comentando, da ameaza do estereotipo. Polo tanto, qual é o resultado? Desidentificación. As alumnas non se poden identificar con un ámbito que lle se alleo. E non só é alleo, sino que se desvaloriza a súa experiencia, se considera que son inferiores e, polo tanto, a reacción son deste estilo. Non me interesa, non son estudos interesantes, ou simplemente evítanse eses estudos e búscanse saídas de éxito. Si ademais esas saídas de éxito teñen que ver que a súa socialización, poño por caso as carreiras de cuidados, como pode ser a medicina ou pode ser a enfermería, pois máis o meu favor, que por certo aproveito para decir que, sin embargo, non temos ningunha preocupación social porque os homes non accedan aos cuidados. Moita preocupación porque as mulleres non accedan ao mundo masculino, pero ninguna preocupación porque os homes non accedan ao mundo dos cuidados. Paula Nicholson, unha socióloga xa no ano 97, decía, bueno, non decía exactamente eso, está parafraseado, para que unha alumna decide elixir estudos de enxeñería o tempo que obtén excelentes cualificacións, ha de creer que é moi intelixente e posuir, decía ela de maneira irónica, a diabólica e antifeminina tendencia a traspasar os límites do territorio reservado aos homes. Falta ilustrálo cunha infografía, pero as miñas queridas doutorandas, que son as especialistas neso, andaban moi enleadas para facerla. Vou pasar algunhas propostas de intervención. Repito que non son a solución. O primeiro é que non debemos partir do paradigma da debilidade, das supostas carencias das rapazas. As mulleres teñen, temos potencialidades, produto da nosa socialización diferencial, non por ninguna cuestión de esencialismo, senón porque vimos dunha socialización diferente. E os varóns non son o patrón nin a norma a imitar. Eso que se chama androcentrismo. Que creo eu que habería que facer? Bueno, que creemos nós? Un informe DAFO me está pedindo, pero a berros, a berros, debilidades, ameazas, fortalezas, oportunidades para saber de onde partimos. Porque falamos moito das eleccións que fan as mulleres e é por non sei que, por non sei cuánto, pero como decía ao principio, sabemos pouco, escoitamos pouco, non sabemos que pasa polas súas cabezas. E entón facemos un pouco como facían os, bueno, facían e fan os padres de la ciencia, que sempre interpretaron o que pensábamos, o que desexábamos, o que queríamos as mulleres. Por eso digo que o pensamento patriarcal se infiltra mesmo dentro do pensamento feminista. Formación en igualdade específica no ámbito tecnocientífico. Formación en igualdade xeral, sí, pero específica. Estamos vendo que ten aspectos específicos. Intervención con alumnas e alumnos en contra dos estereotipos. De pouco servirá que fagamos unha intervención nas alumnas respecto aos estereotipos femininos, entre comiñas, se resulta que non facemos ninguna intervención cos varóns. Se supoñemos que a súa actuación, ou seja, a súa maneira de enfrontarse á vida e ás tecnoloxías é a correcta. Eu podo falar como profesora de ciencias experimentais.
podo falar de que se eu non fago unha intervención no laboratorio, en cuanto me descuido, as alumnas están tomando notas, pero estou falando de agora mesmo, e os alumnos están manexando os aparellos, eu teño que facer intervención. Se eu non fago intervención, encontrome con que nunha aula, e estou falando de aulas de educación infantil, donde de 90 este ano, gran éxito, temos 6 varóns, pero hai 2, hai 3, encontrome A, con que os varóns son os portavoces dos grupos, B, con que os que interveñen nos debates son os varóns, entonces teño que facer unha intervención de tal maneira que eso se faga rotatorio. Tampouco llevo a decir a rapazas, poñedevos a intervir, porque eso tamén fastidia a súa autoestima, nin llevo a decir aos rapaces, cala, inda que algunha vez é necesario. Deseño de materiais didácticos. Hai moi poucos materiais didácticos. E os poucos que hai, eu podo falar con coñecemento de causa como autora. Algún non aparece os nosos nomes, porque a Xunta de Galicia, que non lo encargara no seu momento, decidiu que os nosos nomes non eran interesantes, entonces andan pola rede, pero sin os nosos nomes. Temos un certificado de autoría posterior que nos emitiron no efímero tempo do goberno bipartito, pero no ISBN non estamos. E claro, poñerse a pleitear ca Xunta polo ISBN, a mí, na verdade, dame moita preguiza. Ou un libro que nos encargou Editorial Síntesis, que é a máis potente en didática das ciencias, que publicamos en 2003, sobre las científicas e historia en el aula, que é o único libro que Editorial Síntesis non presentou. Non o presentou. Até o día de hoxe, bueno, hoxe xa. Eso sí, anda ahora escaneado por internet. Eu alegrome moito, porque polo menos a xente pode acceder a él, e se non lle paga Editorial Síntesis para os 0,70 céntimos que cobro o ano como autora, por dereitos de autora, nin as miñas colegas tampouco nos preocupa. Queremos que chegue a xente. Realizar actividades acerca de como funcionan as cousas. A mí cóstame creer, no, teño experiencia, que as alumnas queren saber como funcionan as cousas, pero claro, se as únicas actividades que facemos é a lei de Hooke, de a ver como vai o oscilador armónico, ou disolvemos que está ben, disolvemos o ácido sulfúrico en auga, e había ademais unha metáfora moi machista, eu recordo cando estudiaba química, que nos decían que para recordar que non se podía botar auga sobre o sulfúrico, a metáfora era el sobre ella. Punto e aparte. Amosar modelos femininos e masculinos non estereotipados, non só femininos, masculinos tamén nos hai menos, pero algúns hai. Respecto á elaboración do informe DAFO, que decía eu que ten que ser previo a deseñar un plan de intervención, porque senón como deseñamos o plan de intervención? Sobre, como decían no século XVIII, sobre as fantasías. Sobre o que nos pensamos que pensan as alumnas, pois é difícil. Temos que ver cuáles son as debilidades, que temos a clara, e a baixa autoestima no ámbito tecnocientífico, as fortalezas, mellores cualificacións que os varóns, que comentaba antes Amparo, recoñecida capacidade de organización de grupos, experiencia tecnolóxica doméstica, ameazas, pois a escasa asunción de igualdade nos centros educativos, estereotipos da contorna, e non falemos dos medios. Corramos un estúpido velo. E oportunidades? Ben, pois, temos organismos e leis de igualdade. Hai quen quere que desaparezan, pero mentras existan, ímonos apoiar aí. Normativas de ámbito educativo, relacións entre a enxeñería e o benestar da humanidade. Eso habería que facelo. Partir das fortalezas, xa o dixen antes, e non das debilidades das mulleres neste ámbito. Intervención dirixida aos alumnos varóns, e non me cansarei, eu busco libros de coeducación, de igualdade, e o único libro que neste momento coñezo, e xa é do ano, se mal non recordo, do ano 90-91, que foi un momento de efervescencia, de estudio sobre igualdade e coeducación, un libro que se titula Los chicos no lloran, que é un estudio de dúas investigadoras inglesas nunha escola masculina. Pero busquen hoxe e non encontramos. As intervencións van dirixidas a rapazas. Está ben, pero hai que facer intervencións dirixidas aos rapaces, senón volvemos a integrar no modelo masculino sin poñelo en cuestión. Cambiar a imaxe dogmática da tecnociencia,
esa idea de verdades absolutas, de ciencia universal. Bueno, de esto podría falar porque o investigo bastante. Combater o determinismo biologicista, a estas alturas de la vida, falar de que as mulleres non temos capacidade de abstracción ou que os varóns teñen máis capacidade de abstracción que nós. E eso está no pensamento do profesorado, de todos os niveis. De todos os niveis. Ás veces non se di así porque non é políticamente correcto, pero cando se comeza a discutir ou se fai un grupo de discusión, eso aflora, sempre. Potenciar a autoestima e o apoderamento das alumnas para desenvolver o interese, unha persoa ten que creer como mínimo que ten as capacidades necesarias para ter éxito nese ámbito. Se unha persoa non cree que ten as capacidades necesarias, non vai acceder aí. E que imos facer? Levar as alumnas e tirarlas al foso de los leones? Non é ese o camiño. O camiño é que hai que facer intervención nas mulleres e nos varóns. Modificacións no ensino das ciencias e da tecnoloxía. Non teño tempo para desenvolvelo, pero ten moito que ver co anterior. Os centros educativos son responsables de educar e han de ensinar a recoñecer e evitar os estereotipos. Isto en cuanto a acceso. E permanencia e promoción, institucións e organizacións. Aquí sí que vou ser moi breve porque nin teño tempo de expresalo, nin é exactamente a temática, ainda que ten que ver. As institucións e organizacións están xenerizadas. Que quere decir eso? Que non son neutrais. Non son neutrais respecto das diferencias de xénero, nin política, nin socialmente. Reflicten fundamentalmente valores masculinos, porque foron creadas por e para homes. E as mulleres fomos accedendo aí, integrándonos nun modelo masculino. Como ben di Marina Subirats e Cristina Brullet nun famoso libro de finais dos 80 ou principio dos 90 que se titulaba ou que se titula Rosa e Azul. Aí poño diversos mecanismos que desde os estudios de xénero se identifican cos mecanismos de exclusión das organizacións, o que se denomina o contexto tóxico. O máis coñecido é o teito de cristal, acompañado das paredes, as escaleiras esbaradías. Comezamos a subir, pero de súpeto non se sabe que pasa e brrr, volvemos para baixo. Ou aquelo que falaba antes Amparo e decía, no, que ao principio a programación era de mulleres, pero logo non se sabe por qué apareceron as escaleiras esbaradías, bueno, sí, se sabe máis ou menos por qué, e brum, volvemos para baixo. O labirinto, ¿no?, dando volta sempre, non, a coroa de diamantes, que son eses círculos onde se sitúan os poucos varóns que teñen poder e algunha muller que ten acceso aí. O círculo de veludo, sitúan en postos, bueno, digamos que agradables, non hai que competir moito, pero claro, o veludo que de algodón e seda inmediatamente se volve de poliéster. O muro de palabras, ten que ver ca linguaxe non inclusiva, o solo pegañento, en fin, etc. Consecuencias, que os esforzos para lograr equidade resultan infrutuosos. Por qué? Porque atenden aos síntomas, pero non atenden ás causas. Non teñen en conta as premisas que están na raíz das organizacións, porque nelas sitúanse de maneira invisible os criterios que reproducen e manteñen a desigualdade. Todas as institucións son patriarcais, todas, pero claro, se o discurso que facemos é antes de chegar ao sistema educativo hai sexismo, cando saímos do sistema educativo tamén. Pero no medio non se sabe por que hai unha caixa negra, o efecto caixa negra chamo eu, e non hai. No bacharelato, sí, depende onde nos situemos. No bacharelato, sí, claro, falo moi mal. Chegamos á universidade, na universidade nada, todo igualito, igualitario, estupendo, magnífico, e hasta somos feministas. Bueno, en fin, todas as institucións son patriarcais, todas. E se non recoñecemos eso, e se non analizamos, pois, bueno, pois elaboraremos plans, pero terán pouco éxito. Estive lendo informes varios, dos que agora non falarei, de algúns países anglosaxóns, pois, por exemplo, da National Science Foundation, que falan da experiencia, fixeron un balance de plans de igualdade, de 12 anos e analizan e avalían e din que polo menos se necesitan 10 anos unha vez feito o diagnóstico e unha vez elaborado o plan. É moi complexo porque hai que convencer a comunidade, hai que convencer as familias, hai que convencer o staff administrativo, hai que convencer, pois non sei se a Xunta de Galicia, hai que convencer
a moitos, moitos estamentos. Se non, repito, só confagamos que as mulleres accedan ás STEM ou ás enxeñerías, os resultados, está ben que se fagan accións, eu non digo que non, pero darán moi pouco resultado. É necesario recuperar a xenealoxía feminina, constituir redes de mulleres, aí pinto formigas, porque eu creo que nós, as mulleres, accedemos como exércitos de formigas, pouquinho a pouco, as institucións, as carreiras, as profesións. Precisanse medidas de acción positiva. Ás veces, a mí particularmente, me pon moi nervosa cando digo, no, bueno, unha cuestión de tempo. E o tempo, mídese como se mida, tanto ten, que se mida con un reloxio atómico, situado a la riba dereita, con un reloxio de sol, situado a esquerda, con un reloxio de parede, analóxico, digital, de area. Mídase como se mida, o tempo por si mesmo, por si, non solucionou nada, nunca, nunca. Foron as loitas das mulleres, é verdad que algún home nos acompañou, só faltaría, e moitas gracias por acompañarnos. Pero eu sempre digo, e non o digo eu soa, tamén o digo os homes sensatos, din, eu non son feminista, son aliado da causa feminista, e me parece moito máis sensato pola súa parte, moito máis sensato. Non, tampouco é cuestión de capacidade. Xa temos capacidade e formación. En que máis nos queremos formar? Será necesario que nos teñamos un doutoramento, pero os homes acceden desde un grao? Aquí puxen para algunhas mulleres notables nas ciencias da computación, este manual para docentes foi dos poucos que encontrei, onde aparecen figuras femininas e unha figura masculina. Na maioría dos manuais para computación, para docentes ou para discentes, son figuras masculinas. Este dixen, ah, pois está simpático, polo menos ten aí dúas rapazas e un rapaz. Ai, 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 que fixen. Teño que ir aquí. Arriba, teño que ir aí. Oh, bueno, si nada, vaya por Dios. Xa era raro que non me equivocara ninguna vez con este aparello. Xa non puxen ligazóns a vídeos nin así para non ter percances. Sí. Xa se falou de Ada Byron, xa se falou dela, inda que se fala máis de Babbage que de Ada Byron. Parece que incluso atopei, aí digo atopei porque atopei así, un artigo no que decía, e su novia, Babbage, su novia, Ada Byron, e xe, ah, a primeira noticia que teño. De agora mesmo, de agora mesmo. Hai un programa ADA do Pentágono que a xente cree que é un acrónimo e non é un acrónimo, en honor a ADA. E agora que pasou? Nada. As mulleres da ENIAC, que foron as primeiras programadoras, e non se soubo delas hasta o ano 1986, en que esta xornalista, Catherine Kleiman, fixo unha investigación e puxo de manifesto os seus nomes e apareceron as súas fotos. Claro, a ENIAC era un monstruo que ocupaba ni se sabe cuántos metros cuadrados e ademais había que facer as operacións a man. Por que houbo mulleres programadoras na ENIAC? Pois que parece ser que os enxeñeiros, se digo ben os enxeñeiros varóns, consideraron que era un traballo que requería paciencia. E entonces inmediatamente asociaron a paciencia as mulleres. Eso sí, colleron mulleres egresadas, matemáticas. Hai alguna xornalista, chamoume a atención que hai alguna xornalista autodidacta entre estas primeiras programadoras de ENIAC. E ademais pensaban que era un traballo pouco importante. Esta é Adel Katz, que foi a que coordinou o equipo, e estas son os nomes das seis mulleres, a última que faleceu en 2011, aquí só hai 4, porque dúas delas casaron polo medio do traballo e abandonaron, como correspondía a época e non só a época. Pois aquí están. Ou Edi Lamar, que ahora anda por todas as redes e porque desde 2014 aparece referenciada no libro dos inventos. Digo dos inventos, porque senón inventor, como en inglés, non ten xénero, rapidamente se traduce por el inventor. E así, o ano, me parece que foi no 2017, que se lle dedicou a ela o ano do inventor, a
a Edilamar, Edilamar precursora da Wi-Fi, da tecnoloxía Bluetooth, que, como ven aí, se hai xente aficionada ao cine antigo, pois era unha actriz pois moi guapa, como se pode observar, e patentou con un colega pois a tecnoloxía Speed Spectrum, que despois, que o principio non, a investigación aos militares, a investigación militar pasou dela, digamos que pasou dela, non adoptou hasta 1960, polo menos hasta os anos 60, pero digo que desde 2014, a boas horas mangas verdes, ela morreu no 2000, desde 2014, pois recoñece como referente destas tecnoloxías. Aí están outras imaxes en películas de fama, e esa é a imaxe da patente, porque menos mal que había patente, porque senón se el negacionismo chegaría hasta aí e dirían que non existiu. Pois non pasou a historia polo seu invento, pasou a historia basicamente porque fixo unha película na que se vía o primeiro orgasmo feminino en pantalla. E esa foi a razón pola que pasou a historia, pola que se coñecía no mundo cinematográfico e non. Como anécdota, un alumno meu do mestrado de profesorado do ámbito do itinerario tecnolóxico, que é un itinerario que é de enxeñeiros e enxeñeiras, un alumno, cando contei isto, dixo: ah, pois mira, eu casi vou facer o meu TFM sobre Edilamar. E dixen: que te chamou a atención? E dixo: bueno, sí, a verdad que me chamou a atención. Nunca se sabe, os caminos del Señor son inescrutables. A este, a anécdota esa que eu contaba como proceso de desautorización, a él chamou a atención. E esta muller, que últimamente se ve pois máis inventora dunha enciclopedia mecánica, obviamente non era un e-book, era unha mestra que patentou que o financiaran, pero non o financiaron. E agora, pois, con un pouco de sorte, faranlle como as oceanógrafas despois de mortas un barco ou así. As oceanógrafas despois de mortas fanlle un barquito e poñenlle o nome. Pois a Ángela non sei o que lle farán, pero hai que conseguir que as ciencias da computación se ocupen de necesidades sociais, decía o día Elizabeth Allen. Nese momento, di ela, as alumnas accederán aos estudos en maior proporción. Esa é unha frase nunha conferencia de 2009 na Universidade de Santiago de Compostela, e foi a primeira muller, premio Turing, que, se non me equivoco, os premios Turing veñen de 1966, creo que non me equivoco, e houbo tres, Elizabeth Allen, e aquí están as outras dúas, este compartido, e este, pois, debe ser sin compartir, porque... E para finalizar, o que decía ao principio, as mulleres na tecnociencia, seguimos desde finais dos anos 80 dándolle voltas. É como o veo de Penélope, hai unha versión moderna do veo de Penélope, e esta é unha estrofa dunha cantante portuguesa que me gusta moito, porque é moi desmitificadora, que di: Penélope tecía deste cío veo, ata que un día cansou de agardar por Ulises, que estaba nas praias perdido entre sereas. Gardou o tear e foise polo mundo na procura de Odiseas. Ulises regresou, bello e canso, mas, ai, Penélope xa non estaba á súa espera. Pois moitas gracias pola súa atención. Pregunta, suxestión, discrepancia, dúbida. Sí, muchísimas gracias, María, por tu encantadora exposición y llena de verdades así muy bien organizadas. Llevo dos o tres cursos impartidos a través del CEFORE a profesorado que se interesa por las mujeres y el STEM. Nos contactó a la Asociación de Mujeres Investigadoras y Tecnólogas y por sí, ahí... A MIT. Sí, a MIT. Y por, yo estoy aquí en el nodo gallego de MIT y por ahí organizamos entre varias un curso y se ha ido repitiendo porque ha tenido buena aceptación. Pero el problema es que veo que edición tras edición el único público asistente son mujeres, en un 90 y tantos por ciento.
Entonces, si miramos aquí a la sala, estamos un poco en la misma situación. Yo entiendo que tu postura acerca de que no puede haber hombres feministas que son aliados, bueno, es una puedo entenderlo, no sé si lo comparto, pero lo que creo es que es imprescindible que en este barco se sumen los hombres, porque si no facemos, xa o dixen, repetino ademais, si non facemos intervención cos varóns de todas as idades, un flaco favor nos estamos facendo. É así. De repente non imos dividir o mundo, cortar e mandar os homes en busca de odiseas. Todos non van ir. E aparte seguirán aquí. E terán que compartir. As alumnas e os alumnos comparten espazos. E na sociedade tamén. No ámbito afectivo, no ámbito familiar, no ámbito profesional. Entonces, facer intervención que rapazas hai que facela, pero non facer intervención cos varóns e facer unha deixación de funcións. Eu estou completamente de acordo contigo. Sí, de todas formas, eu creo que hai motivos para a esperanza. Bueno. En a asociación, en la delegación del alumnado de telecomunicación da Universidade de Vigo, se está cuajando unha asociación feminista e son casi todos chicos quienes están promoviendo la actividad. Entonces, igual algo está cambiando, por fin, ¿no? Pues xa me sorprende que as rapazas que son as que están discriminadas non monten a asociación, pero bueno, eso é outro... Bueno, es que son moi pocas. Hay alguna, sí, pero ya hemos visto los números, son moi poquitos. Bueno, 20%, 20% non é tan pouco. Bueno, pues al final, si tienes 10 personas en delegación de alumnos que estén activas... que son, pues son dos chicas y ocho chicos. Es que la estadística es así de demoledora. Sí, no, sí, coñezo así. Na miña facultade teño ao revés. Porque en infantil son mayoritariamente chicas. En primaria eran mayoritariamente, y siguen sendo, pero están accedendo máis homes, porque o non haber magisterio de educación física, que era onde iban, mayoritariamente, ahora van a primaria. E despois, se poden, fan actividade física e do deporte. Pero se non lles dá a nota, van a primaria. Pero, mayoritariamente, temos rapazas. Pero na titulación de Ciencias de Actividade Física e do Deporte, temos exactamente o revés. O revés. E sendo mayoría aplastante a rapazas, porque son dúas titulacións de educación e unha de educación física. Este ano, por primeira vez, hai máis rapazas na delegación de alumnado. Pero, mayoritariamente, as delegacións de alumnado da miña facultade ata o de agora, a pesar de que hai alumnas que fan intervención, sempre foi de varóns. Sempre. Bueno, yo también, Mari, felicitarte porque me ha encantado. Es un poner blanco sobre negro clarísimo y, bueno, muy, muy bien estructurada la presentación. Me ha gustado muchísimo y me ha aportado mucho, ¿no? Que es un poco a lo que, bueno, pues vengo también, ¿no? A aprender y me ha gustado muchísimo. Y una pregunta una muy concreta, sobre todo también teniendo en cuenta que estamos en el ámbito de la universidad, ¿no? Un poco, ¿qué capacidad de intervención hay, por ejemplo, en lo que son los proyectos formativos de formación de profesores, ¿no? Estoy pensando en todo lo que es el máster para formación de profesorado, porque para mí es fundamental, no sé, yo creo que es fundamental actuar ahí, ¿no? En lo que es el diseño del proyecto formativo, que después se traduzca realmente en la formación de los profesores. Y ahí sí que tenemos, como universidad, sí que tenemos capacidad para actuar, entiendo, ¿no? Sí y no. Espera que te explico. A ver, o máster de profesorado, digo de profesorado de secundaria, despois podo che falar e logo falareche do de infantil e de primaria. No seu día, que eu saiba, desde logo a mí non me chamaron, pero non son garantía de nada, o único, cando digo a mí non me chamaron, quero decir que non chamaron a ninguna persoa experta en xénero. Polo tanto, a perspectiva de xénero non está, está, porque claro, ten que aparecer o objetivo igualdade. Entón, o objetivo sí,
positivo sí, pero despois, cando vas ás materias, a perspectiva de xénero aparece nalgúnas materias. Eu podo che decir que na que eu imparto sí aparece. Na que imparte, estou pensando, outro profesor que traballa con perspectiva de xénero tamén aparece, pero me parece que pare usted de contar. Pare usted de contar. Que ocorre? Que neste momento cambiar eso requiere facer unha intervención, pero máis desde arriba, non desde a comisión académica. Non só desde a comisión académica, aparte tería que convencer a toda a xente da comisión académica. Eu xa estou convencida, o resto non sei. Tería que vir desde máis arriba, tería que formar parte dese plan de intervención do que estou a falar. Por qué? Porque eso requiere un cambio e ten que aceptalo a NECA. E entón ten que promovelo a universidade, ten que promovelo, ten que e aceptalo a NECA. E eu creo que eso é tarefa, pois, desde a reitoría, desde a vicerreitoría correspondente, desde a unidade de igualdade, que as alianzas que sexan precisas. Pero eso pasa aí e pasa nos plans de estudos. Falo do máster de educación infantil e primaria, que ademais coordino eu. É un máster das tres universidades, da Coruña, Santiago e Vigo. Pero que ocorre? Que ese máster viña da Universidade da Coruña. E eu, cando estivemos no deseño, decía que tiñan que aparecer materias con perspectiva de xénero. A ver, andábase con moita presa, si cambiábamos moito, a NECA iba a decir non sei que, a NECA iba a decir non sei cuánto. Resultado, que eu saiba, perspectiva de xénero hai nas materias que eu imparto e nunha materia que é así, que me inventei, que puiden inventar, que se chama Análise de Proxectos Interdisciplinarios. Non lle puxen a coletilla de perspectiva de xénero, porque non teño por que poñerlla, pero dámoslla. É unha materia interdisciplinaria que impartimos unha profesora de lingua galega, eu mesma e o profesor de música. E aí sí que integramos non só a perspectiva de xénero, sino o desenvolvemento sustentable. E este ano, e o ano anterior, levamos 2 anos, temos como centro de interese a figura de Wangari Maathai, a Premio Nobel, que foi a fundadora do Movimento Cinto Verde, era bióloga, Premio Nobel da Paz, puxémola como centro de interese e aí, nesa materia, sí que está integrada a perspectiva de xénero. E noutra materia, que imparte unha, bueno, iba a decir doutoranda non, que xa é doutora, María, xa é doutora, María Lorenzo, que ela a inclúe, e Azucena Arias. Podo dicir nomes que non me... E pare usted de contar, non hai máis. Non hai máis. Eso requiere, repito, dunha intervención de outro tipo, máis arriba que a nosa. Non nos podemos conformar con que hai perspectiva de xénero naquelas materias onde hai a sorte que hai unha profesora que... E ademais, o resultado, eu teño a experiencia de que o alumnado, e o alumnado varón tamén, acolle, non todo, pero acolle con agrado estas intervencións. E, por exemplo, todo o que teña que ver con mulleres na historia da tecnociencia, eu podo decir que en Ourense, no mestrado que imparto, que é de formación do profesorado, pero que para basicamente para xente de enxeñería, hai máis chicos que chicas, este ano son de 20, hai un chico que é economista e logo está bastante equilibrado entre homes e mulleres, porque hai de todas as enxeñerías, e todos os anos teño peticións de 2 ou 3 traballos con perspectiva de xénero. Todos os anos teño esas peticións. No de Vigo tamén. Vigo é un itinerario de física, química, biología e xeoloxía. O cual quere decir que sí, que hai receptividade. Non hai receptividade do 100%, claro. A ver, non se poden eliminar nin todos os estereotipos, nin todas as dificultades. Pero, insisto, creo que tería que ser un plan global, plan da universidade. Das, pero en todo caso, na nosa, tería que ser un plan de universidade, de revisión. Porque, claro, poñémonos a examinar as... Fixémolo Puri Mallobre e Maiseu hai un tempo, cando se implantaron os graos, e vimos claramente que perdéramos en perspectiva de xénero. Perdemos. Do paso das licenciaturas aos graos, perdemos. Perdemos. Ou hai menos materias, hai menos perspectiva de xénero. Eso sí, aparecen todas a igualdade, claro, porque é obrigatorio. É obrigatorio. Que apareza a igualdade é obrigatorio. Pero despois eso reflíctese, no,
non se reflicte. Entonces, se eu me poño a examinar as guías docentes, podo decir que en todas as guías docentes hai perspectiva de xénero, porque claro, todas ou casi todas din, e atenderás especialmente a igualdade de xénero entre homens e mulleres, a la diversidade e a non sei que, a la igualdade e a la equidade. Sí, pero, sabes, despois, a traducción na práctica é escasa. Hola. Bueno, a mí me encantou a ponencia. Gracias, Amparo. A verdade é que me aportou tamén moito e aprendi moitas cousas, que é importante tamén aquí. E só quería aportar unha cousa porque mencionaches a Ángela Ruiz Robles e quería decir que a Sociedade Informática de España otorga 4 premios anuais a persoas destacadas na informática. Un deses premios leva este nome. Bueno, premio Ángela Ruiz Robles. Me gustaría leer só unha cousa. Bueno, as actividades institucionais, corporativas ou individuais que potencien a investigación, o emprendimento na área da enxeñería informática, estimulen a innovación, a transferencia de coñecemento, a creación de emprego, a apertura de novos mercados, a relevancia e o impacto internacional. O premio toma o nome da inventora do libro electrónico, precursor do actual e-book, gran innovadora e emprendedora española. E me pareceu especialmente emotivo que o primeiro ano que se concedeu na Fundación BBVA se concedeu a unha muller e estuvo a familia de Ángela Ruiz Robles presente para impartir o premio. Entón, pareceume precioso como muller, como española e tamén como galega que se mencionara isto. E quería añadilo por si o queres comentar. Sí, tomarei nota. É o único premio que ten nome de muller, os outros 3 teñen nome de home. Tomarei pero nota. Bueno, aí puxemos unha. Grazas, Amparo, eso está ben, pero ves, é o barquiño. Claro. O barquiño das oceanógrafas. As oceanógrafas un barquiño e cando temos moita sorte, pois un premio que está moi ben, porque pero está aí. No, está ben, está moi ben, está estupendo. Pero mágoa que en vida non resultase un pouco mellor. Xa. Nós non podemos facer iso, non podemos retroceder no tempo. Grazas. Totalmente infantil, por eso infantil, me contese aí. Eu creo que o que realmente, da igual, 100.000 premios a 100.000 mulleres, sigue sendo un premio, unha muller, eu acabo de enterarme ahora mismo e leo bastante. Me acabo de enterarme ahora mismo, quero dicir que eso está moi ben. Pero creo que a donde temos que ir, antes me corrixiu alguén, eu digo, en todas as profesións, en todas as voltas da vida, e me dixo, en todas as disciplinas, mentre non haxa perspectiva de xénero, que non dixo ben, foi Marilires, en todas as disciplinas. E cando digo todas, no panadeiro, no fontanero, na fontaneira, en perspectiva de xénero. Porque dá igual o que eu diga, faga, comente, que sí, que é importante, fundamental, pero os que temos un certos anos e xa nos xubilamos nestas historias, na nosa profesión, miramos para atrás, creo que decía antes Marilires, e donde queda a perspectiva de xénero? Podo contar mil cousas, pero ser muller non significa ter precisamente perspectiva de xénero, que ten que ser. Eu creo que vai todo moito máis alá. É un pensamento tan profundo que foi mudado de tal maneira que nin sequera somos conscientes de como foi mudado. Pero se miramos para atrás e reflexionamos un pouco, volvemos outra vez a reivindicar determinadas cousas que dábamos por feitas. Entón, que falla? Esa perspectiva de xénero. Eu, como na miña profesión, na miña vida diaria, cando vou a subir a un autobús, cando me sento con un taxista, eu que sei, con unha taxista, en todas e cada unha das disciplinas, creo que é a partir de aí. É que, a ver, a miña tamén é unha reflexión, o acceso das mulleres a todos os ámbitos é unha reivindicación democrática, condición necesaria, pero non suficiente, porque aí teríamos que entrar nese debate se o poder é poder sobre ou poder para. Poder sobre, que fai referencia ao mando, e poder para fai referencia a transformar, a que o fagamos conxuntamente. Bueno, sí, perdoade, si vos parece, deixamos aquí este relatorio e pasamos a mesa redonda porque imos bastante retrasadas en canto a tempo e tal. Entón, por favor, as relatoras da mesa redonda. Gracias. E gracias, Marilita.